Pasan case 26 minutos das 12 da mañán e este xoves queremos poñerlle voz e cara a algunhas enfermidades que padecen uns poucos e que seguen a ser descoñecidas, pero que precisan de axuda para avanzar na investigación. Facémolo con Carmen López, da Federación Galega de Enfermidades Raras. Moi bons días, Carmen. Hola, bo día. Acompáñanos tamén María Castelao, que ten un neno con unha enfermidade de dente. Moi bons días. Bos días. E o noso colaborador do xoves, Isi. Aquí estamos, bons días. Aí, cargado coas revistas do corazón, pero que xa sabes que quedan aí polo medio do programa. Para que a xente non cambie, este aí con nós, pendiente. Efectivamente, que non vai cambiar, Nunca. Primeira impresión, Carmen, sobre o tema, falamos de 200.000 en Galicia, non? Pode ser? Bueno, persoas non hai afectadas. O rexistro galego, o RERGA, saleu a finales do ano pasado, pero se estima, é unha estimación, en torno a 200.000 persoas afectadas. Dentro desto entrarían tamén as enfermedades ultrarraras, que son aquelas que afectan a un caso cada 50.000 persoas. É dicir, non estamos falando para nada de un colectivo minoritario, senón todo o contrario, non? 200.000 persoas creo que é un número para nada minoritario, nin raro. María, o mesmo, non? E a parte ti tocouche en primeira persoa. Tocoume, sí. Neste caso, a enfermidade de dente, pois, aproximadamente, penso que hai entre unhas 40 e 50 persoas en España. O sea, é unha enfermidade catalogada como super rara. E cando deches conta? Como foi? Podes contar un pouquiño? Porque eu non sei o caso e para que me contaras un pouquiño e a xente. Pois, a ver, o neno dar conta desde os 4 meses ou así, o neno sempre empezou a ter problemas, bueno, pois de crecemento, de vómitos continuados e demais, bueno, unha serie de cousas que tampouco eran, bueno, o do crecemento sí que nos alarmaba un pouco, pero dos vómitos, pois pensábamos que ao principio era algo normal. Pode ser o leite, pode ser cousa. Exactamente, entón, pois empezamos a mirar, a facerlle probas, xa se veu que tiña un problema renal. Durante, o neno agora mesmo ten 7 anos, acaba de cumprir, e o diagnóstico deranolo o pasado mes de decembro, o sea, ata os 6 anos e medio, casi 7, 6 anos e medio non nos dixeron, porque despois dunha proba xenética foi cando nos dixeron que tiña enfermidade de dente. Pero ata ese momento pois era unha insuficiencia renal crónica, grave, sí, porque agora mesmo a súa función renal está a un 49%, pero, bueno, o que é o diagnóstico hasta decembro do pasado ano non o supemos. Carmen, eu vexo que asinte coa cabeza, eso quere decir que pasa en moitos máis casos das enfermidades raras, non? Na Federación Galega se cumple a expectativa, bueno, os resultados do estudio en serio da Federación Española, non? Mas nos coñecemos precisamente o tema do proceso de búsqueda, o itinerario, esa ruta que se busca para conseguir un diagnóstico precoz e certeiro, pois nun 17-18% da xente, polo menos a que ven a Federación, atendemos a unha media de en torno a 900, 1.100 persoas ao ano, pois ven precisamente buscando diagnóstico. Existe un porcentaxe importante que sigue tardando en torno aos 5 anos e incluso os menos, pero hai xente que sobrepasa os 10. E pensemos ademais que si non teño diagnóstico, vou a ter un acceso ao tratamento limitado, si o hai. Si non o hai, como na maioría destas enfermedades non o hai, pero en caso de existir un tratamento, si ti non tes diagnóstico, a maior parte dos tratamentos en enfermedades raras son sintomáticos, pero hai casos en que non. Entón, neste caso non sabes, vas tratando os síntomas, pero a veces incluso o tratamento non é o máis adecuado. Entonces, o diagnóstico é crucial e, además, como persoas, nos pasaría a calquera de nós. Como vou afrontar algo que nin siquiera sei o que teño que afrontar? É un calvario, aparte de hipotecarse emocionalmente, económicamente, porque a xente vai dando bandazos a donde lle digan que hai unha posibilidade diagnóstica e se non tes os cartos os buscas. Igual aí María nos podía contar un pouco o seu periplo unha vez que soubo o diagnóstico, non? E se igual pode ser interesante. Antes de saber o diagnóstico nos demos unhas cuantas voltas, é dicir, o neno fixoselle unha biopsia con 14-15 meses e o diagnóstico, bueno, o resultado desa biopsia foi outro tipo de enfermidade que se chamaba esclerose mesangial difusa, o sea, unha cousa horrible. Entón, seguimos mirando o neno, cando tiña 3 anos decidimos leválo a unha segunda opinión,
fomos a outro hospital, levámoslo ao Valdebrón, e ali fixeronnos outro diagnóstico e en función de como estaba o neno dixéronnos que seguramente esa enfermidade que nos decía na biopsia non era, porque senón o neno tiña que estar moito peor, pero que había que seguir mirando. E o máis importante de todo, esa segunda visita o que nos sirveu é o que decía Carmen tamén, un pouco para empezar a tratar mellor o riñón do neno. É dicir, ata ese momento non tomaba nada, non hai un tratamento, esta enfermidade non ten ningún tipo de tratamento. Esta enfermidade consiste en que el pola orina perde todo, perde proteínas, perde calcio, perde fósforo, perde todo. Entón, todos esos factores que lle faltan hai que darllos por vía oral cada día para que o seu riñón sufra menos. O sea, pois non pode tomar ademais moita proteína, hai que controlarlle o nivel de proteína, ten que beber moita auga, entón son cousas que fan que o riñón vai aguantando un pouco máis. De aí os diagnósticos, se foran moito máis tempranos, pois Hugo, neste caso o meu neno estaría o millor, non o sei, vale? Tería un pouco máis de función renal que ten agora. Claro, eu o que me estás contando é que no momento que che dan o diagnóstico, sabes o que ten o teu neno, certamente, porque dudas xa principio dincho unha cosa dincho outra, pero no momento que cho din, ti dis, por fin sei o que ten, e agora que o problema é que te ves que non tes tratamento para estas enfermedades raras. Claro, nin para a enfermedade de Dentri, nin para outras moitas, non? Sí, hai un porcentaxe, a maioría, o tratamento é sintomático. Ti tratas a clínica que ten, como tratarías, con outro paciente, non? Pero, sí é verdad que se vai avanzando, afondando un pouco no tema da búsqueda de diagnóstico, desde logo desde a Federación o temos moi claro que unha diana importante é a atención primaria, sobre todo a atención primaria pediátrica, porque é a porta de entrada, o Servicio Público de Saúde é onde debutan os primeiros síntomas. E nós temos moitísimos casos, non é que o médico de primaria diagnostique, pero se aí non se xenera a sospeita, evidentemente, se tes unha clínica moi aguda, vas directamente a urxencias, pero se os síntomas son vagos inicialmente, non son moi claros, son además habitualmente polisintomáticas, o feito de que a pediatra ou o pediatra xenere esa sospeita, automáticamente a derivación sea precoz, entra xa noutro nivel asistencial. A primaria é fundamental. E unha cousiña que eu sempre tengo esa dúda, que igual moita xente non a ten, as enfermedades raras, eso nácese con ela ou ti podes ao longo da vida aparecerche unha enfermedade rara e dicir, ostras, empezame a topar mal, e che din, pois ten usted esta enfermedade, que isto non é... Podes topar ao largo da vida con ela. Vamos a ver, pensemos que o 80% das enfermedades raras son xenéticas. O sea, que nace xa con ela. Hai un porcentaxe alto que son conxénitas, non? Que pasa? Que moitas delas debutan os primeiros síntomas, pois o mellor na adolescencia, o mellor na edad adulta, depende, vale? Pero tendo en conta que o 80% son de orixen xenético, agora tampouco quero asustar como a xente que en este momento está sana, oye, a ver si de repente todos temos, además, anomalías xenéticas. Eu as teño. O que pasa é que non me dan síntomas de momento. Eso non quere decir que ao longo da miña vida non vou a vivir pendiente si me dan ou non me dan, non? Pero, evidentemente, cando detrás de unha anomalía xenética hai unha enfermedade rara, en algún momento vai a salir a sintomatoloxía. Que pasa? Que no 50%, máis ou menos, debutan na idade pediátrica. E aí é onde temos a maior incidencia. Se vos parece, imos a meter unha voz máis aquí nesta tertulia agora mesmo, imos a falar tamén da artrofia muscular espiñal, e para iso conectamos con Porto do Son, con Carmen Vázquez. Moi bons días, Carmen. Escuchas a Maribel? Hola. Hola, bons días. Bueno, creo que estabades aí como... Hola, escoitasme, Carmen? Hola, Carmen. Sí, escoito. Vale, creo que che pillamos aí probando o son, os compañeros de son probando contigo. Bueno, decíamos que ímos a falar tamén da artrofia muscular espiñal, non? Que a vives en primeira persoa, podemos decir. Sí. Contanos, Carmen, en que consiste esta enfermidade? Bueno, pois é unha enfermidade neuromuscular de orixe xenético que se manifesta pola pérdida progresiva da forza muscular. E vos, como vos enterastedes?
Bueno, pois Tiago, cando tiña un aniño de idade, pois notamos que o neno ainda non empezaba a camiñar, e que cousas que ele iba se poñendo de pé, de repente empezou deixou de facelo, vimos que non tiña forza nas mans, que empezaba a caerse, cousas que antes facía que de repente deixou de facelo, empezamos a leválo ao médico, non nos facían moito caso, e empezou a nosa aventura cos hospitales, e, bueno, nós tuvemos máis suerte ca chica que está aí no platón, pronto xa descubriron a enfermedade que ten Tiago, a atrofia muscular espiñal. Bueno, tamén... Nós en 3 meses xa tiñamos o diagnóstico. E tamén pudeste de seguir avanzando, non? Grazas a un tratamento. Sí, ao ano e medio de diagnosticar a Tiago apareceu o noso Spinraza, a calidade de vida que ten agora Tiago é gracias a este medicamento, que realmente, gracias tamén, teño que dar as gracias a Merchi de Galiciame, a nosa asociación, que se non é por ela, pois ahora mesmo estaríamos sin este medicamento. Cambiache moito a vida, verdad? Desde o momento que descubres isto, eu creo que é a vida que vos dá un cambio, o sea, tremendo, radical, non? Sí, a ver, un 200%, porque o neno xa casi non podía ni mover os brazos nin as mans. E ora Tiago é un neno, a ver, non pode andar, está nunha silla de rodas, ten unha manual, unha eléctrica, pero agora desenvolvese como outro neno, casi normal, vai ao colexio, un colexio normal, ele escribe, ele come el soliño, ele xoga cos outros nenos, incluso baila sentado na súa silla, a ver, respira perfectamente, que tiña moitos problemas respiratorios, foi un cambio, pero é que abismal. Carmen, cantas veces... Eso sí, tamén é moita fisio. Claro. No, iba a decir, cantas veces neste discurso, nesta última resposta, repetiste esa palabra normal? Sí, porque, a ver, para min é un neno normal, que teña que usar unha silla de rodas, que teñas uns coidados que os tens que ter, que ten unha enfermedade rara, pero tens que ter eses coidados, eso está aí. Pero para min é un neno completamente normal, como outro, como calquera outro. E mira, unha pregunta que, bueno, sempre así un poquinho dura, non te tes pensado, ou toda a xente que neste momento non está vendo, que estará pensando, por que me toca a min isto? Tiñas algún caso na familia? A cabeza que vos vai? Dis, por que isto? Pois, non o sei. Paseino moi mal, sobre todo ao principio. Non me explico por que nos pasou a nós, pero, bueno, aprendes a leválo, tes que aprender a vivir con el, con isto. Eu penso que eu xa aprendín, o meu marido tamén, a miña filla tamén, é o que nos toca. E unha vez que aprendes a vivir con el, pois con esta enfermedade, pois é o único que temos que facer. Eu encanta oírte porque me estás vindo a pel de galiña, porque todas as nais que están na casa e pais que estarán dicindo que valente, que, mira, sonreindo, verte sonreír, verte tan positiva, eso é maravilloso. E a palabra normal que decía Loli, que o digas, porque é normal. É un pouco preguntarlle agora tamén xa para rematar igual, Carmen, cales son as vosas perspectivas de futuro, ou vivides segundo a segundo? Non, a ver, a nosa perspectiva de futuro é a investigación. Hai que seguir investigando, hai que seguir traballando moito con neno, porque, a ver, que eu diga que sexa un neno normal, pero é gracias ao traballo que estamos facendo con el. Hai que facerlle moita fisioterapia, hai que levar uns protocolos moi estritos co neno, pero hai que actuar dunha forma completamente sana con ele.
Carmen, Non sei, imolo deixar aquí, porque tampouco queremos forzar mal a situación e non se trata de que pases un mal momento por culpa deste programa. Douche as grazas por atendernos en directo e moito ánimo. Mira, só unha cousiña, só dicirlle á xente que este nesta situación, que non estea sola e que busque axuda, sobre todo nas asociacións, como fixen eu con Galiciame, que axuda moito falar con outras persoas que estén nesta mesma situación. Grazas, Carmen, por esa mensaxe tamén. Hasta loguiño. Bueno, acaba de decir algo de acudir a asociacións ou a federación, claro, que supoño que tamén a xente irá en busca de falar, de axuda, o traballo psicolóxico moi importante, non? Bueno, a federación nace con vocación fundamentalmente asistencial no ámbito sociosanitario. Entón, isto é algo atípico, unha federación, non? De feito, o 90% da nosa actividade, do noso presuposto, vai para o programa asistencial sociosanitario que é atención directa a persoas. Aquí traballamos 23 profesionais, está toda, bueno, o que falaba Carmen, non? Toda a área de rehabilitación funcional, o que é fisioterapia, terapia ocupacional, neuropsicoloxía, logopedia, a área de psicoloxía clínica, tamén pilar fundamental, toda a área de traballo social, asesoramento xurídico e o servicio de acollida, que isto se dedica sobre todo a defensa de dereitos. E logo, incluso nestas áreas, é moi importante acompañar, orientar nesa ruta asistencial para a búsqueda de diagnóstico, cando veñen buscando unha segunda opinión, cando queren conocer un experto, cando queren conocer, nos chamamos conectando persoas, que é o que decía Carmen tamén, non? Conocer outra persoa, porque eu nunca vou a chegar, espero non chegar nunca, a conexión que pode ter María con outra nai ou pai, con un fillo ca mesma patoloxía co del. Eu non vou a chegar aí. Entón, é importante tamén, cando pos en contacto a unha persoa, ver ben o perfil de quen pos en contacto para que realmente sexa algo positivo. É a investigación. Sin investigación non hai presente Quería nin introducir futuro. tamén na mesa o tema da investigación, e para iso hai unha camiseta que ten aquí presente María, pero se vos parece, coñecemos primeiro outro caso e logo volvemos e falamos de investigación, se vos parece. Coñecemos o único caso en Galicia diagnosticado con miopía miotubular, unha enfermidade xenética moi rara. Miopatía miotubular, disculpen. Todos en familia na casa dos avós, en Nogueira de Ramuín, o pequeno Rafa, a súa irmá Celtia e os seus pais. Por fin, aire e natureza despois de 2 meses confinados en Ourense. Ainda que para Rafa, o único caso en Galicia con miopatía miotubular, as medidas de distanciamento e hixiene non son novas. Calquera xerme, bacteria ou virus podería agravar a súa rara enfermidade xenética. Realmente o confinamento xa lo vamos facendo dende que naceu Rafa, verdad? Con todas estas medidas de higiene, de seguridade, mascarilla, lavado de mans e tal, pois xa vimos practicando dende fai bastante tempo, dende que naceu, fai casi 2 anos. Entón, pois non notamos demasiada diferencia, así que notamos diferencia en non poder sair da casa, en non poder dar un paseo. Lóxicamente, durante o confinamento evitaron acudir ao hospital e a logopeda e a fisioterapeuta que habitualmente atendan a Rafa deixaron de ir pola casa. Santi e Raquel centráronse entón aínda máis no pequeno Rafa. Os resultados foron bons. Estábamos os dous, Santi estaba de vacacións 24 horas sin nada máis que facer que, bueno, que atender a Celtia, a súa irmá e a Rafa. Entón sí que foinos ben. De feito, Rafa conseguiu estas últimas semanas manterse uns minutos sentado, que cando nos diagnosticaron a enfermidade non, o sea, moitos nenos non se manteñen sentados ni manteñen a cabeza. El xa viña mantendo, pero sentado non, hasta fai eso, un par de semanas ou 3, non conseguimos que se mantera el apóllase cas mans, pero sí que se mantén sentado, que pues, é un gran logro, un grandísimo. Raquel non queren deixar pasar a ocasión para lembrarnos a importancia da investigación no caso da miopatía miotubular.
Sin investigación, como na COVID, non se ve futuro. Ese sentimento de ahora de que é importantísimo investigar porque necesitamos unha vacuna, porque tal, eso sentímoslo nós desde que Rafa naceu. Deberíamos haber sentido antes, porque deberíamos estar todos xa concienciados de que hai moitas enfermedades raras que necesitan investigación e que sen investigación, pois o futuro de enfermedades raras que se diagnostican máis antes, pero de nenos con enfermedades raras, pois é moi incerto, é moi duro pensar no futuro. En Estados Unidos está en marcha unha terapia xénica para os casos de miopatía miotubular como o de Rafa. Mentres non chega aquí, non cesan as iniciativas para recadar fondos con destino á investigación. O próximo evento que faremos vai ser a celebración da Copa de Diputación de Escalada en Bloque, en Ourense, que organiza a Asociación de Escaladores Ourensáns, a cal estamos moi agradecidos, e iso, celebrarse entre o 8 e o 28 de xuño, e todo o recaudado será destinado para a Asociación Pequenos Superhéroes, a asociación a cal formamos. Oxalá recaden moito e a esperanza supera o medo nesta familia que, como moitas outras, non deixan de loitar pola saúde dos seus fillos. Eventos e iniciativas das que tamén podemos falar aquí agora mesmo no estudio. María. Pois sí, nos, a raíz do diagnóstico que falábamos en decembro da enfermidade do neno, da enfermidade de Dent, nos ponémonos a buscar por internet e a raíz de internet, antes de contactar con Carmen, atopamos unha asociación que se chama Asdent, que naceu en Barcelona fai uns anos e é nai dun neno que se chama Nacho, que no mesmo caso que min, o que pasa que ela foi diagnosticado moito antes, e empezou a montar, a facer eventos, o que falaban agora no vídeo, a facer eventos para poder financiar unha investigación que agora mesmo está funcionando e está en marcha. Hai 3 investigadores no Hospital de Valdeberón e hai 2 investigadores que traballan con ratóns que teñen a mutación xenética da enfermidade de Dent en Tenerife. Entón, para nós isto foi como unha luz ao final do túnel. E a camiseta que tes aí ao teu carón tamén ten algo que ver con Decidimos poñer en marcha este proxecto para axudar a recopilar fondos. É un proxecto artístico 100% solidario, un proxecto familiar, por decirlo de alguma maneira. Podes erguela se queres, María. O neno gustalle pintar porque na casa seu pai Fernando sempre pintou, sempre pinta. Entón, aproveitando un pouco a creatividade do neno, do pai e de todo, decidimos poñer en marcha este proxecto que se chama Art for Dent, que, temos redes sociais onde imos a ir colgando. Trátase dun proxecto artístico, non só é unha camiseta. O primeiro cadro, que decidimos facer a camiseta é un dos que fixo o neno, vale? Están basados, inspirados en obras de Francis Bacon, que é un artista internacional. A idea é, estas camisetas están á venta na páxina web de Rei Centolo. Estamos contando coa axuda para promocionala de xente, xente coñecida. Tamén, entre toda esta xente coñecida, temos un padriño do proxecto que é Antonio Resines, que lle encantoulle o proxecto desde o principio e prestouse para ser o padriño do noso proxecto. Entón, que ojalá con toda a visibilidade que teña, porque pensamos que cando rematemos todo isto do confinamento un pouco máis, gustaríanos facer exposicións con toda a obra que se faga. Xa che digo que é un proxecto que estamos pensando como máis... Un proxecto moi amplio que pretendedes ampliar. Quédanos moi pouco para rematar e gustaríame coñecer tamén a última impresión sobre a investigación e proxectos e demais de Carmen. Pois o que decía antes, que haya moita suerte, que salga todo ben, porque se beneficiarán moitos nenos. Eu creo que non só non hai futuro, para moitos nenos nin siquiera hai presente para moitas persoas. Respetando, porque eu como nai tamén faría probablemente o mismo, creo que os pais, de alguna maneira, é un sufrimento enorme, é un sufrimento non ter tratamento, entonces volcar toda esa enerxía, toda esa forza na investigación, debería volcala, eso non quero dicir que os pais non axudemos, pero debería estar volcada desde a administración pública e nós somos unhas defensoras desde a Federación do Mecenazgo, transparente e controlado. Por que non? Se hai xente que está disposta a colaborar para que a investigación é carísima,
costa moitísimos cartos. Entón, se hai xente disposta e os ten a colaborar, que se faga dunha forma transparente, dunha forma controlada, e os pais así podrán estar máis tranquilos e podrán dedicarse ao día a día do seu fillo, porque a investigación é o futuro e o presente, pero o día a día é o que estamos todos os días, verdad? E as terapias, o que se falaba ali, fundamental. Pois aquí o imos a deixar. Carmen López, da Federación Galega de Enfermidades Raras, moitas grazas por acompañarnos esta mañán. María Castelao, moitísimas grazas tamén por contarnos aquí a túa experiencia. Moito ánimo.